Ola, outro punto importante e que penso que é importante para conseguir unha relación de parella xeitosa é o feito de que non temos por que estar dispoñibles o 100% do tempo para a miña parella. Porque recórdovos que antes de ter parella temos vida. Confío que esa vida siga, porque eso de ter parella tampouco é obrigatorio. Entonces está moi ben, estou encantada coa miña parella, pero eso non significa que teña que estar disponible sempre cando me solicite ou sempre que a parella queira. Por que? Pois porque eso, previamente á parella temos tamén, pois eso, a familia, temos unhas relacións sociais, de amizades, temos pois un estudo, un traballo que atender, temos tamén pois unhas aficións ou unhas preferencias persoais ou un autocuidado persoal que tamén temos que manter, etcétera, etcétera. Entón, a parella é pois un ámbito da vida, un pilar, pero un pilar de moitos. Entón, eso de que porque a miña parella teña insomnio e ás 2 da mañán pois se lle dé por whatsappear, teña que estar eu tamén pendente para whatsappear con el ou con ela, bueno, pois eso non é de recibo, porque estamos realmente sempre a expensas ou facendo a nosa vida solo ao redor do que como respire a nosa parella. E iso, ao longo do tempo, pois ao final é un menoscabo para o noso propio desenvolvemento persoal. Entón, ollo con isto, porque é moi tentador, hoxe en día estamos constantemente conectados dunha maneira ou de outra, pero, insisto, o ter parella é un pilar de moitos, polo menos 5 ou 6 ou 7, que temos cada un na nosa vida. E non pode ser que engrosemos moitísimo nun momento dado pois o pilar da nosa parella e váyanse achicando todos os demais, porque ao final é cando aí nese desequilibrio é onde tamén empezan pois as dificultades, as relacións con moita manipulación e de dependencia, vale? Bueno, pois ollo con isto. Veña esta seguinte.